Son as imaxes do espectacular accidente que tiña lugar esta mañá ao fío das 8:30 na Nacional 525 á altura de Arnois, onde perecía EBM de 75 anos de idade co piloto do Renault Clio. O seu marido, RJB, de 76 anos, que conducía o Clio, e OGM, de 37 anos, condutor do outro coche, un Ford Focus, resultaban feridos e agora mesmo están en pronóstico reservado. Os ocupantes do Renault Clio eran veciños de Subcira, en Silleda, e o xoven do Focus de Ourense. Segundo os primeiros datos facilitados pola Garda Civil de Tráfico, sinistro, que tivo lugar ás 9:15 da mañán, á altura do quilómetro 320 da Estrada Nacional 525, como consecuencia dunha posible colisión frontal entre os dous turismos que quedaron totalmente calcinados e en parte outro deles. Ata o lugar do accidente desplazouse unha ambulancia medicalizada do 061 e outra asistencial que evacuaron os dous feridos ao Hospital Clínico de Santiago. As víctimas presentan contusións e queimaduras. A Garda Civil de Tráfico abriu a circulación sobre as 11 nun dos carrís da Nacional 525 o seu paso polo municipio estradense, que permanecía cortado dende as 9:15 á altura do quilómetro 320 debido á colisión dos dous vehículos que resultaron calcinados e que se saldou un falecido e dúas persoas graves. Unhas 2 horas despois do sinistro foron retirados por unha grúa os turismos accidentados, o Renault Clio, que se calcinou por completo, e o Ford Focus, que ardeu, aínda que resultou menos afectado, e a Garda Civil de Tráfico habilitou a circulación nun dos carrís. Segundo os efectivos dos bombeiros desplazados ata o lugar, o sinistro puido ocasionarse cando o Ford Focus, que circulaba en dirección a Santiago, supostamente invadiu o carril contrario e colisionou de xeito frontal contra o Renault Clio, que viaxaba en sentido a Ourense. Boas noites e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión neste luns 2 de xullo. Esta é a nosa nova de portada, pero temos outras que lle resumimos de contado en titulares. Son as imaxes do espectacular accidente que tiña lugar esta mañá ao fío das 8:30 na Nacional 525 á altura de Arnois, onde perecía EBM de 75 anos de idade co piloto do Renault Clio. Por determinados problemas, que incluso ya están prácticamente solucionados, llevamos toda la familia soportando 6 años de acoso, 6 años de auténtico acoso. El viernes llegamos a la conclusión de que para no poder trabajar en nuestra casa, no poder dormir en nuestra casa y no poder vivir en nuestra casa, nos lanzábamos a la calle. Para min é un placer hoxe anunciar que a festa Carrapa das Bestas de Sabucedo foi declarada festa de interese turístico internacional. Esta mañá, Manuel Iglesias e a súa familia manifestábanse diante do xulgado estradense motivado pola retirada duns cartéis que estaban colocados diante do consistorio e tamén pola denuncia de Xesús Palmou. Así nos lo contaba o propio afectado. Sí, mira, por determinados problemas, que incluso ya están prácticamente solucionados, llevamos toda la familia soportando 6 años de acoso, 6 años de auténtico acoso. A Rapa das Bestas logra o distintivo de Festa de Interese Turístico Internacional. Salbucedo alcanza así un recoñecemento que tamén poseen as festas do Apóstolo, Ortigueira e os Vikingos de Catoira. Para min é un placer hoxe anunciar que a festa Carrapa das Bestas de Sabucedo foi declarada Festa de Interese Turístico Internacional. E hoxe queremos poñer punto final aos servizos informativos de Estrada Televisión coa habanera que se estreou este sábado no Teatro Principal. 100 anos hai. Saúdos e deica mañá.